A Pobra do Caramiñal contará a partir do mes de xaneiro cun maior reforzo da seguridade cidadá. O posto auxiliar da Garda Civil do municipio converterase en posto ordinario, unha medida que permitirá incrementar de forma progresiva o número de axentes e mellorar a atención á veciñanza. O anuncio produciuse tras unha reunión mantida no Concello entre o subdelegado do Goberno na Coruña, Julia Balde, o alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal, e o coronel xefe da Comandancia Provincial da Garda Civil, Fernando Pedreira. A concesión deste posto constitúe unha boa nova para o presente e para o futuro do municipio. É un paso na construción dunha Pobra máis segura, máis cohesionada e con mellores servizos públicos. A transformación do posto suporá un aumento significativo de efectivos, pasando dos 3 gardas civis actuais a un total de 12. A nova estrutura contará cun comandante de posto, un segundo comandante e 10 axentes, que se irán incorporando de maneira gradual ao longo de 2026. Tanto a nivel institucional como a nivel persoal, para min é un orgullo o establecemento deste posto na nosa localidade. A chegada deste cuartel non é só a construción, ou no noso caso, a adaptación dunha infraestrutura. É, sobre todo, unha aposta clara pola seguridade, a proximidade e a tranquilidade da nosa cidadanía. Este esforzo permitirá dar unha resposta máis axeitada ás necesidades dun concello de máis de 9.000 habitantes, unha cifra que aumenta notablemente nos meses de verán. Ademais, o crecemento económico e empresarial da localidade fai necesario adaptar os recursos de seguridade aos novos retos do municipio. Creo que isto é para transmitirlle ás cidades da Pobra que estamos traballando pola súa seguridade, pola súa tranquilidade, polos principios de convivencia democrática e creo que iso sempre para unha sociedade como a nosa é unha boa nova. O novo posto ordinario tamén facilitará unha maior coordinación coa Policía Local e mellorará a cooperación cos postos da Garda Civil de Porto do Son, Boiro ou Rianxo, entre outros, reforzando a cobertura de seguridade en toda a comarca. Isto supón un incremento, multiplicar por 4 os efectivos da Guardia Civil que van a estar aquí, de pasar dos 3 actuais a pasar a 12, que será ao final de todo este proceso, e, por lo tanto, supón un incremento do persoal da Guardia Civil que está traballando aquí pola seguridade da poboación da Pobra. Pero non só da poboación da Pobra, sino en colaboración cos cuarteles do Porto do Son, de Boiro, pois poden traballar conxuntamente para mellorar, de Rianxo tamén, poden traballar conxuntamente para mellorar a seguridade desta zona tan importante da provincia da Coruña. Dende a subdelegación do Goberno destacan que esta medida responde ao compromiso cunha seguridade pública de proximidade, garantindo unha maior presenza da Garda Civil no territorio e un mellor servizo para a veciñanza da Pobra do Caramiñal e da súa contorna.